Bueno, son Xosé Regueira, son o vicepresidente da Deputación da Coruña e o deputado que preside a área de turismo da Deputación. O maior potencial que ten o camiño Fisterra-Muxía é o aspecto lendario do propio camiño e desa propia ruta xacobea. Algúns pensamos que iso que chaman a fin do camiño non deixa de ser un pouco tamén o principio de todos os camiños. Eu creo que a nivel de sustentabilidade temos que fixar máis o foco non tanto na parte, xa digo, medioambiental, que camiñar creo que é a actividade turística máis medioambiental e máis sustentable que existe, pero sí sobre outros perigos que realmente teñen moito a ver coa sustentabilidade social e cultural e creo que temos que incluso protexer para que esa experiencia siga sendo durante moitos anos unha experiencia moi satisfactoria para as persoas que o emprenden, non? Creemos que o futuro pasa por unha boa internacionalización do produto. Sabemos que canto máis turismo internacional se achega ao itinerario, maior calidade ten tamén o retorno desa actividade no residente no territorio. Polo tanto, o grande reto está no que é o cerne deste foro, non? En buscar as fórmulas de internalización máis acaídas e, sobre todo, empezar a traballar nelas de cara ao futuro inmediato. Hai un turismo interesado en facer turismo cultural e turismo de experiencia. Eu creo que, afortunadamente, este tramo xacobeo é un tramo absolutamente virxe a nivel de turistificación, que a ruta xacobea remate nas terras do fin do mundo nunha paisaxe realmente impresionante e a borde xusto do mar, converten nunha experiencia única dentro das múltiples experiencias que se poden disfrutar a nivel da mitoloxía xacobea, non?